sempre defendo un pouco tamén dun xeito un tanto provocador, non? Por lanzar a reflexión que a empanada non é un prato, a empanada é un feito social, un feito cultural. A empanada é o que está no prato e o que acontece arredor dela. A empanada non é algo que comamos sós na casa habitualmente, é algo que compartimos en restaurantes, en festas, é algo que implica socializar, que implica bebida probablemente, arredor deso tradicionalmente implicaba pois desde cantos de taberna, fraseoloxía, hai moitísimos refráns relacionados coa empanada, todo iso provocado por un prato, co cal a empanada como feito cultural é o prato e todos os seus arredores, non? A empanada, como digo, non é unha receita, é un feito cultural. Claro, que semella que leva da man a felicidade, por Sí, decirlo de algún sí, modo. sí, ten toda unha serie de connotacións positivas que me parecen fantásticas, non? Cando pensas nas mellores empanadas que probaches na túa vida, pensas en xuntanzas familiares, xuntanzas con amigos, festas, Mm. días na praia, etcétera, etcétera. Eu cando fun preparando un pouco este libro, cada capítulo o asociaba a pois un día que fun á praia cos colegas e comimos nun pinar, ou un día que fomos á casa da tía non sei que, estaba esperando cunha empanada para 25. E iso é o bonito, non pensas só na receita, na elaboración, non pensas na dificultade técnica, pensas en todo o que pasa unha vez que ese produto chega á mesa.